Neste intre, no mundo, hai millóns de pantallas acesas, como a túa e como a de Dani. A semana pasada, Dani pediu un móvil novo, último modelo, para poder sacar mellores fotoespello para o Insta. Dani vai ser a máis popular na súa clase durante unhas semanas. Pero pensa, como chegan os móviles ás nosas mans? Pasando da carcasa de plástico, que contamina mazo, a batería dos móviles está feita de coltán e outros minerais. Cal é o problema? Pois ten máis que o libro de matemáticas. O primeiro, as minas onde se extraen estes minerais estropean a paisaxe e deixanse fogar a moitos animais e persoas. Ademais, no proceso de extracción dos minerais xéranse moitos residuos contaminantes para a terra. Recordas a que idade tiveches o teu primeiro móvil? Pois xa antes estes nenos traballaban nas minas extraendo os materiais necesarios para fabricalo. Viven e traballan en condicións de total inseguridade, cun risco continuo de morrer nas minas, sen posibilidades de estudar e vendo a súa infancia escaparlle entre os dedos.